Fondo pesar en Ribeira e por extensión en toda a comarca do Barbanza polo falecemento do profesor Xosé Antón Parada. Tiña 72 anos. Natural de Moaña, residiu boa parte da súa vida en Ribeira. Doutor en Filoloxía Clásica e mestre de ensino en varios institutos da zona, o último antes de xubilarse no da Pobra do Cramiñal. Entre os seus méritos figura a tradución dende a súa lingua orixinal, o acadio, do Código Hammurabi. Durante case 8 anos foi concelleiro do Benega en Ribeira. A capela ardente cos seus restos mortais estivo instalada no tanatorio do Barbanza, en Xarás, onde foi incinerado a última hora desta tarde. Descanse en paz. Quero dicir que non vai ir ao pleno. Non vai ir ao pleno. Onte das